Desde tempos remotos forman parte da nosa paisaxe, son parte do noso patrimonio xenético, ambiental, histórico e cultural. Galicia conta cunha rica e variada lista de razas gandeiras autóctonas. Moitas estiveron a piques de desaparecer, pero hoxe, grazas ao traballo de recuperación de asociacións gandeiras, habitan con maior abundancia polas nosas terras. Son a nosa imaxe, o noso sabor, son o auténtico selo galego de calidade. Máis de 20 anos que hai que teño esta raza, non houve ningún que me dixera non me gustou. A clave do éxito da pita galega está na súa crianza. Na explotación de zapatas situada na Silvosa en Castro Riberas de Lea, síguense os métodos tradicionais, os mesmos que hai décadas empregaba o seu pai. Os seus animais medran en plena liberdade, alimentándose con variedades autóctonas de trigo e millo que el mesmo sementa nestas terras da chaira luguesa. Esa fusión de un bon cereal autóctono con unha boa raza de galiñas como é a galiña de Mos, eu creo que eso non se pode superar. As características desta ave marcan a diferenza de calidade coas pitas que estamos acostumados a ver no mercado. Nada que ver co resto das galiñas. Isto é como comparar unhos zocos de lena cunhas chanclas de playa. Morfolóxicamente, visualmente, no que é a cresta do animal xa diferenciamos no resto das razas, non? Ou das estirpes. Pero cando consumimos os seus produtos, como son os ovos, como é a súa carne, aí é onde realmente vemos a diferencia. A súa carne é pouco graxa e contén grande cantidade de proteína e ferro. No caso dos ovos, son moi aprezados polo seu valor nutricional. Cando abrimos, xa vemos que a xema que é moito máis grande que a outra, non? Ten menos contido de auga, entonces esa xema é moito máis densa, máis sabrosa. As orixes desta raza datan do 1936. Foi en San Xillau de Mos, parroquia deste concello lugués, onde se mercaron os primeiros exemplares, de aí o seu nome. De feito, a de Lugo é a provincia galega onde se concentra case a metade da súa produción. Como moitas razas autóctonas, viuse o borde da desaparición na segunda metade do século XX a causa da industrialización. Pero grazas ao traballo de recuperación impulsado pola Administración e por Avimos, hoxe esta ave, ao igual que outras, atópanse en fase de expansión. Un camiño que comezou a andar no 2001 coa creación de Boaga. Desde a fundación da Federación de Razas Autóctonas de Galicia, produciuse un aumento importante nos censos e no número de criadores. Hola, Diego. Estamos levando este tema. Ben. Bueno, galiñas que tal van? Ben, están perfectos. Bueno, sabes que toca o control de salmonela, entón imos a... O veterinario, Diego Rois, foi un dos técnicos que traballaron nos inicios do programa de recuperación. O programa de conservación pasa en primeiro momento en manter eses animais e en manter líneas totalmente apartadas de sangue. Entón se fai en absolutamente todas as razas un control que nos axudan uns programas informáticos para que touro, por exemplo, ten que empregar un gandeiro coas súas vacas que teñan pouca consanguinidade, é dicir, ir mellorando esa xenética lentamente. Observamos que as nosas razas autóctonas, lóxicamente, medran menos, pero a calidade da carne é moito maior. Entón, bueno, esos xa son aspectos diferenciais en moitas cousas. Na actualidade, Boaga aglutina 8 asociacións galegas de razas autóctonas. 5 bovinas, que son a cachena, caldelá, limiá, frieresa e vianesa. O resto complétanas a ovella e a cabra galega e a galiña de Mos. Hoxe en día, inda que hai unha gran cantidad de animales, inda seguimos estando en vías de extinción, non? Pero bueno, o que é máis importante é que a xente, os gandeiros, tomen as medidas e dicir, bueno, vamos a loitar e vamos a apostar por estas razas. Monasterio estivo entre os 7 criadores que apostaron pola raza avícola. Agora traballa como directivo da Federación na conservación
e recuperación do patrimonio zooxenético das razas en perigo de extinción en Galicia. O problema que temos aquí no rural galego é que sempre fomos moi independentes, non? Entonces, se queremos optimizar e se queremos inde en estes momentos, se queremos tirar para diante, temos que xuntarnos, agruparnos, facernos máis grandes. Para qué? Para poder competir con outras asociacións e con outros mercados, non? Aquí en Galicia, pois parece que ahora hai xente que sí, que empeza a darse conta de que temos un produto moi bon, e que a xente quere calidad, pero hasta ahora era cantidad máis que calidad. Para iso, é fundamental o papel dos técnicos de Boaga cos criadores. Visitan por toda Galicia as explotacións gandeiras dos socios, realizando, entre outras tarefas, controis xenéticos e xenealóxicos dos animais para obter a pureza da raza e así asegurarse de que o produto chegue coas máximas garantías e calidades ao consumidor. De todos os animais escollemos os mellores para que pasen a ser reproductoras, identificámoslas cun crotal, na dereita sempre, os animais de galiña de Mos, é un crotal que está numerado individualmente, con unha serie de códigos. A maioría das galiñas que atopamos nos supermercados non son razas como si, son estirpes. Que significa unha estirpe? Cruce de cruce de cruce de cruce. Iso tamén pasa en moitas outras especies, como, bueno, pois hai animais de vacas gandeiras, etc., que ao mellor pois, son animais de crecemento rápido, pero nada máis, ao mellor sin importar tanto a raza. A Federación conta con máis de 700 gandeirías espalladas pola xeografía galega. Ademais de formar parte da nosa paisaxe, estes animais fan un importante labor medioambiental e de conservación para o noso territorio galego. Son criadas totalmente en extensivo, de feito son auténticas desbrozadoras, son animales que están no monte, que comen o que non comen outras vacas, están no aire libre, están pacendo, queimando. De feito, hai uns anos en Ourense que huberon uns incendios grandísimos, chegaran a pararse onde realmente había explotacións de vacas autóctonas que tiñan todo limpio. Entre as liñas de futuro de Boaga está aumentar a produción do produto e os seus canais de comercialización. Para avanzar neste obxectivo, un pulo importante foi acadar o logotipo 100% raza autóctona, un selo de garantía avalado polo Ministerio de Agricultura que certifica a orixe e calidade destes produtos. Con este selo o que buscamos é que o consumidor recoñeza, primeiro, é unha marca de garantía que toda a fase da cadena, de que son animais de razas criados con uns sistemas como se facía antes, e o máis importante tamén é que gracias ao selo estamos poñendo xa todos os artífices da cadena, non só as tendas, sino tamén os restaurantes. Hai restaurantes que xa se están adherindo a nosa marca, nos cuales así lle podemos ofrecer ao consumidor final información de onde poden consumir e onde poden mercar os nosos produtos. Para levar a cabo esta estrategia de etiquetado, a Federación ven de recibir unha axuda da área de medio rural da Deputación de preto de 4.000 euros, cos que poderán dispoñer dunha maior cantidade destes precintos de control e garantir a trazabilidade. Que cada vez haya máis xente que aposte pola comercialización e pola crianza destas razas para que nos podamos sentir un pouco orgullosos do que son as nosas razas e nosos animales, non? O ideal sería que a gran produción que hubiera en Galicia fora de razas autóctonas, non? Mentres tanto, eles seguirán protexéndoas, comprometidos co valor do autóctono e co valor da tradición. Na miña casa, mentre eu poida, pois vai haber galiñas de Mos.